O baloncesto aínda era incipiente en España cando a finais da década dos 40 un grupo de rapaces comeza a practicalo no Barco. A Academia de Kid fora creada uns anos antes como centro de secundaria, logo da instalación na vila da fábrica de CEDIE. No seu patio preparouse un campo para a práctica do deporte da canastra, construindo taboleiros e aros para encestar, segundo as medidas do regulamento. Nos comezos desta aventura xogou un papel decisivo o enxeñeiro Julián Trincado, que fora xogador do Real Madrid de baloncesto na temporada 1940-41. En 1946 veu traballar en Saltos do Sil, como director na construción das grandes presas que se iniciaron daquela. Trincado organizaba ás 7 da mañá os adestramentos con rapaces como Rafa Yáñez, Eduardo e Wilson Jones, Requeté, Quique Quirós, José Luis Prieto, Mondelo ou Luis Folla, que aínda que sobrados de forza e entusiasmo, precisaban mellorar un chisquiño as técnicas do xogo. Entre os anos 1951 e 1957, o equipo do Barco gañou todos os campeonatos provinciais, pasando a xogar a fase do sector contra equipos galegos e algúns de fora da nosa comunidade, acadando sempre unhas boas clasificacións. Novas incorporacións reforzan o equipo neste período. Gelito, Odilo, Turi, os irmáns Buján, Guevara e Manolo Cruz achegan momentos de gloria pro baloncesto local. Cara a mediados da década dos 50, tamén se practicaba o baloncesto entre as mulleres do Barco. Imaxes como estas, que arestora nos sorprenden, son como o preludio dun cambio social que aínda tardaría bastantes anos en producirse. Esta supremacía dos do Barco no baloncesto masculino ourensán vaise interromper na temporada 1956-57. O Club Baloncesto Barco perde varios dos seus mellores xogadores ao incorporarse ao servizo militar, e vai ser o Calzados Leighton da capital o que se faga co título. En abril de 1958, con motivo do segundo trofeo Benito Alonso, os barquenses toman a revancha. Derrotan tanto o Bosco como o seu directo rival, o poderoso Leighton, tanto no partido celebrado na casa como na final disputada en Ourense. Naqueles partidos luciron por primeira vez a camiseta patrocinada polos refrescos Iris de Tribes. En 1959, o equipo abandona o vello patio da Academia de Kid para xogar nunha nova cancha situada xunto ao edificio sindical. Máis tarde foron os propios xogadores, algúns con coñecementos de albañilería,
os que lle botaron unha planchada de cemento á nova pista. En 1960 comezan as ligas nacionais de baloncesto. Fórmase a división de honor coa elite do baloncesto español e a primeira división con 8 grupos en toda España. No grupo primeiro está o Iris Barco, xunto aos mellores equipos de Galicia. Nesta categoría permanece o Iris ata que en 1968 pasa a denominarse Segunda División. Nesta época incorpóranse novos xogadores como Andrés, Yella, Pedro, Fernando, Raúl e sobre todo Julio Crespo, o que máis destacará de todos, chegando a fichar posteriormente polo Club Baloncesto Ourense e o Baloncesto León. En 1968 hai novos axustes na Liga e o Barco pasa a xogar ata 1975 no grupo primeiro da terceira división nacional. A canteira local non para de fornecer xogadores ao equipo. Nito Nogueira, Toni Arias, Belisario, Patricio, Magín, Caneiro, Ramos, José Manuel, Julín ou Rafa Crespo son nomes que espertaban paixóns no campo, naqueles concorridos partidos dos domingos a mediodía, sempre con esa épica de David contra Goliat e a entrega incondicional do público que lles facía ser temidos polos seus adversarios. Na Liga 70-71, o Barco acabou imbatido no seu campo. Tan difícil era puntuar nel pros equipos visitantes que nin o Breogán La Casera, campión do grupo e subcampión absoluto no conxunto da terceira división en 1973, logrou pasar dun empate a 64 tantos, precisamente no partido no que se inaugurou a coberta do campo. Neste período, o Club Baloncesto Barco levaba na súa camiseta vermella a marca dun novo sponsor, o Coñac 501. Os irmáns Fernández, Requeté e Ángel, xa retirados, continúan ligados ao club como adestradores. E José Rodríguez Cruz, Pepe, o practicante, será o gran valedor daquel equipo. Unha fortísima reducción da categoría en 1975 manda o Barco á competición provincial, tras unha controvertida repetición a porta pechada dun partido contra o Ademar de Vigo. A situación complícase cando moitos dos máis novos do plantel marchan a estudar fora. Seguiron 4 anos de dificultades que tratan de remontar cos Gil, Potolo, Segis, Castellanos, Eduardo, reforzados por Rafa Crespo e José Luis, que se desprazan desde Madrid. En 1979, o equipo ascende outra vez a terceira. O ano seguinte, conseguen o cuarto posto na clasificación, que lles dará opción a xogar na segunda división, o que non puido ser por falta de axuda económica.
O Club Baloncesto Barco volveu vivir horas baixas nos primeiros anos 80. Con Moncho Caneiro como adestrador, o equipo volve a ascender á terceira división nacional no 1984, mais non logra permanecer nesta categoría nun momento no que baixa a presenza do público no campo, e soben moitos gastos que comporta a competición. Na temporada 87-88 ascende á primeira división autonómica, que acaba de crearse. Xoga no novo pabillón construído en Calabagueiros. Os xogadores levan na camiseta a publicidade da pizarreira Cufica e incorpora novos valores da canteira local que integran as escolas deportivas municipais, postas en marcha naqueles anos. Na temporada 89-90, Eduardo Ojea Potolo asume a dirección técnica dun equipo totalmente renovado, que logrará, tras unha brillante campaña, o ascenso á segunda división nacional, logo de vencer por 71-80 o Arcade Sonic a domicilio. Volve Moncho Caneiro, que posúe o título oficial de adestrador, a dirixir o equipo que vai estar unha temporada máis na segunda división. Finalmente, será imposíbel manterse nunha categoría profesional cos minguados recursos dunha entidade que patrocina naquela altura a fábrica de Cedie, e que comparte protagonismo no baloncesto local co dinámico Club Hadas, dirixido por Agustín González, e co Muebles Victoria de José Gómez, que desenvolve unha importante actividade no básquet feminino e que continúa arestora organizando equipos en competicións escolares. Non sería mala cousa que alguén lles contara a estes pequenos xogadores que houve un tempo no Barco no que varias xeracións fixeron do baloncesto un lugar de encontro e convivencia, e que un equipo lendario, o Club Baloncesto Barco, uniu a toda a mocidade arredor dos seus éxitos deportivos.